unha profesión sinistra, sombría, propia de quen está en contacto co outro mundo todos os días. Así imagina a xente o traballo do sepultureiro, un dos oficios máis tétricos para a nosa sociedade. Os enterradores son os encargados de finiquitar a nosa estancia no mundo terreal e de establecernos na nosa última morada. Poucos nenos se imaginan facendo carreira de sepultureiro, pero é tan tenebroso como o pintan. O certo é que antano era unha profesión perigosa, pero non polas ánimas dos defuntos, senón porque implicaba expoñerse aos cadáveres e, polo tanto, a posibles infeccións. É sobra dicir que na Galicia das supersticións o posto de sepultureiro carrexaba un grande estigma social. Iso sí, a imaxe popular do enterrador lúgubre está moi lonxe da realidade. O oficio está ben profesionalizado, hai homes e mulleres de todas as idades, pero segue sendo un traballo singular. Os sepultureiros son o profesional que protagoniza os últimos momentos do enterro, teñen unha grande responsabilidade. E por outra banda, tamén está a carga emocional do manexo dos defuntos. Para ser enterrador, hai que valer. Hai que valer, ti Belén estás pois cun deles, estás con Serafín, que é sepultureiro, e que estes días creo que ten, bueno, pois máis carga de traballo do habitual, non? Que tal, Rocío? Pois sí, efectivamente, estou aquí no cemiterio de San Froilán de Lugo, teño aquí o meu carón, pois, a Serafín, que é o encargado aquí do cemiterio. Estes días, hoxe véspera de Todos os Santos, entón estes días hai moito trafego, non, Serafín? Contame. Por suposto que sí, non hai máis que ver como están as sepulturas xa, a maior parte delas todas adecentadas, cas flores, limpias, bueno, pola nosa parte tamén todo o que son as rúas, xardinería e todo o demais. E como é o vosso traballo nun día como hoxe? Porque este é un cemiterio moi grande, contamos metros cuadrados que ten, as sepulturas que hai, e como levades vos a cabo estes días que estamos vivindo ahora mesmo? Bueno, pois son uns 90.000 metros cuadrados en total, e, a ver, o que é o tema de mantenimento de cemiterio e todo eso, pois temos un pouquiño máis de traballo do que é normal, porque seguimos tendo os enterramentos que hai a diario, e a maiores, pois nestas datas procuramos pois ter todo o que é a planta de temporada, a xardinería, a césped, e todo aí en perfecto estado. Contabasme antes que, claro, pasas tanto tempo pois con algúns dos familiares que casi eres xa como un amigo para eles nestes días, axúdalos moito, non, Serafín? Sí, é certo, porque, bueno, a maior parte da xente ven bastante a menudo e, bueno, son moitos anos xa aquí e nos coñecemos casi todos. Moi ben, moitas gracias. Vou pasar por aquí porque tamén hai xente pois que ven a arreglar as flores, a arreglar esas sepulturas, como por exemplo Loli, non, Loli? Sí, Contame un pouquiño, como faz ti o día de hoxe? Pois eu veño uns días antes a limpiala. Aunque suelo vir pola semana algún día tamén, non solamente estos días de difuntos e santos. E limpio e despois veño o día de hoxe a traer as flores. Porque está aí meu pai e meu irmão, bueno, é un día especial. Aunque nos acordamos sempre deles, pero... E nada máis. Moi ben, moitísimas gracias. Moitas gracias, Loli. Sí, xa estaría. Moitísimas gracias, compañeros. Xa vedes todo listo aquí, pois para ese día de mañá de Todos os Santos. Maravillosas, grazas, Belén. Bueno, las querían seguir participando, las preguntaban. Tiña moito que contar aí. No, hai que contar moito máis. que contar. Estaría. Os galegos con Televisión de Galicia, o sea, Televisión de Galicia ten que estar moi agradecida porque están tan habituados a ver os nosos reporteiros, aos reporteiros desta casa por Galicia adiante que falan como se estuveran falando con amigos, eso é maravilloso. Totalmente, totalmente, nos camposantos. Eso conseguiu na Televisión de Galicia, o sea, de verdad. Que maravilla. Bueno, moitas veces falamos aquí de oficios, para todos os oficios hai que valer, pero de enterrador, Manel, que especialmente, non? Eu creo que sí, eu creo que tes que valer. Eu creo que se me dan un oficio, yo non lo quero. Pero que afortunadamente hai xente que quere, claro. Vas a moitos enterros, non, e tal. Eu ver a toda a xente mirando un día de pena, de dolor e tal, e ti que non podes fallar metendo na canela tapa, digo, bueno, si che caes nos pés moitas veces, bueno, mal vas quedar. A ver. De verdad, é que te sintes, eso é peor que ser actriz, ti que sabes que sales ao escenario e tal, que te estea mirando todo o mundo, é que, Dios mío, non é só o enterro, despois o que é, cando vas vaciar un nicho, cando tal,
A verdade que tes que valer iso. Tens que valer porque aí hai que torear, María, moita carga emocional, porque por unha banda é o que di Manel, é dicir, está todo o mundo pendente de como están selando o nicho, etc. Pero logo, claro, eses ambientes con tanta tristura impregnada, cada día. Eu creo que cada persona a veces vai escollendo, vais encamiñando. Eu teño un veciño que traballa na funeraria e está encantado. El di, ademais facémolo, de verdad que sí que é un rapaz, José, que é veciño meu da Porta, é encantador, e faino con tanto respeto, con tanto cariño. E di, eu os coido tanto, lles falo, di, vamos José, vamos alá, que xa te vou preparar eu. Veña, vamos chaval. Un día lle contesto vai levar un susto. Sí, digo, ti, que se vai acabar o conto José. Ai, José! Ai, que maravilla. Un día, pois sí, de tristeza, pero que sempre hai unha sorrisa nos tanatorios, nos campos santos. Un día de difuntos que agora nos contará Massimino. Cambiou moito como se celebra aquí en Galicia. A tradición de todos os santos e defuntos en Galicia segue a ser unha das máis arraigadas no noso calendario relixioso e cultural. Durante os días previos, os cemiterios atéiganse de xente que acode para retirar ervas, lavar os panteóns e colocar flores frescas. Un traballo sinxelo, pero cargado de simbolismo. Nel combínase devoción, cultura, unión familiar e, sobre todo, recordo pros que xa non están. Un acto que vai máis alá da limpeza e dedicar tempo á memoria e reafirmar a nosa propia historia e tradición. Pode parecer algo antigo, pero hoxe este rito aínda segue moi vivo. A pregunta é, por canto máis? Nun mundo acelerado no que dificilmente damos sacado tempo para conciliar o traballo coa vida persoal e no que cada vez hai menor vínculo coa religión, queda no aire a dúbida de se as xeracións vindeiras seguiremos sendo quen de manter con tanto mimo, esmero e calma esta tan nosa tradición de coidado dos campos santos. De momento, pode que o mundo ande ás presas, pero cada ano nestas datas aínda hai quen garda tempo para lembrar. Pero entre